Empezamos co primeiro punto deste pleno ordinario, que a aprobación das dúas actas das sesións anteriores. Hai un pleno extraordinario de outubro e hai o ordinario de setembro. Alguna cuestión que virades ou... Unanimidad, ¿verdad? Bien. Sí, de momento. O segundo punto é se procede o dictamen da proposta de aprobación do proxecto da obra denominado Pavimentación en vía pública entre Vilar a Torre e Lañas. A solicitud de axuda dentro do expediente de solicitud de subvención nominativa da Diputación Provincial da Coruña en favor do Concello da Baña. Isto corresponde a, creo que sea a terceira, cuarta vez que se trae, que se trouxe no 17, se trouxe no 20, se trouxe... Entonces, cando nós fixemos esta a principios de ano unha actualización dos precios do proxecto que era entre Vilar a Torre e Paramos, a Diputación, debido a que hai unha subvención ou a retención de crédito de 200.000 euros, mándanos facer dentro do proxecto primitivo, un apartado ou un proxecto. Entonces, metemos entre Vilar a Torre e Lañas, que é ao pasar hasta o cruce que vai para Mimento, me parece. Entonces, é volver outra vez a solicitar a Diputación que a estrada termina en Vilar da Torre e desde Vilar da Torre hasta Paramos, que é titular municipal. Entonces é para unha subvención nominativa, hai que pedir a aprobación do proxecto que está aí e ao mesmo tempo é a solicitud da subvención de 200.000 euros. Entonces, dentro do dictamen da urxencia do tema da actuación é primeiro aprobar o proxecto de obra denominada Pavimentación vía pública entre Vilar a Torre e Lañas, con orzamento de execución material que ascende a 173.771,78, o que habría que engadirlle o 13% en concepto de gastos xerais, 22.590,33, así como o 6% en concepto de beneficio industrial, 10.426,31, resultando un valor estimado de 206.768,42 e o precio do contrato é o resultante de sumarlle a última cantidad que é o IBE 43.425,57, acadando a cantidad de 250.213,99. Neste caso sería 200.000 que se solicita a Diputación e os 50.213,99 que é por parte da Administración, neste caso do Concello, van representando un 79,93 da subvención da Diputación. Segundo, aprobar a solicitud de subvención nominativa por valor de 200.000, coeficiente de financiamento 79,93, que cofinanciará a execución da obra que solventará unha necesidade pública baseada na utilidade que se recolle na parte expositiva do presente decreto. Esta solicitud está justificada por a imposibilidade de acollerse a algún dos programas de subvención de concurrencia competitiva ou no plano de Diputación, en especial no caso do plan único do POS Plus, tal como se ten exposto no presente decreto. Se hai alguna cuestión ou dúda, isto xa creo, xa digo, xa tosemos 3-4 veces, mandáronse, houve 14 horas precios, mandouse o proxecto completo, agora hai que facer un apartado ou unha separata, mandáronos facer entre dos puntos, non facelo por fases, e aquí o teremos a ver se ten a bendición final. Votación, unanimidad a favor, ¿no? Sí. Pues, Bien. A aprobación, terceiro punto, é a aprobación se procede ao dictamen sobre a proposta de non aplicación do incremento da taxa por actividades e servicios relacionados coa higiene urbana conforme o IPC para o exercicio 2023 no Concello da Baña. Vamos a ver, nós temos unha ordenanza donde dentro da ordenanza especifica na ordenanza fiscal reguladora da taxa por actividades e servicios relacionados coa higiene urbana, hai un apartado nas tarifas que estas tarifas serán incrementadas anualmente segundo o índice de precios do consumo relativo ao período que vai de setembro a setembro. De setembro a setembro sacouse a folla, este ano corresponde un 8,9%, debido ás circunstancias que estamos padecendo na inflación, que isto sabemos como está, é o tipo de variación que hai do 8,9%. Entendemos que este ano conselamos, non subimos, é dicir, conselamos, non aplicamos a tarifa e deixase estar como está en este ano 2022. A mesma taxa que este ano 2022.
Por lo tanto, non se sube ese 8,9%. Por lo tanto, entendemos de que por momentos que estamos vivindo e a situación actual por lo que se está pasando, convén non aplicar esta tasa de variación. Alguna... Entonces aprobamos a proposta de non aplicación da tasa a deixar tal como está Las tarifas. as tarifas. Unanimidad, ¿verdad? O cuarto punto, que xa é un tema máis ben Informativo. informativo ou da Secretaría. Aquí hai unha solicitud por parte da compañeira Mónica González Mónica González Blanco, que fixo unha solicitud onde renunciou a levar a consideración do pleno o tema do conocimento da renuncia como concelleira de doña Mónica González Blanco e continuar cos trámites administrativos oportunos para a sustitución por don Álvaro Silva Suárez, en tanto que o seguinte membro da lista electoral pola que daquela foi electa. Vistas as intervencións dos membros, bueno, isto foi na comisión, solicitamos agora, ou tomamos o acordo de solicitar á Xunta Electoral Central pois a incorporación da ata do seguinte na lista, que é de Álvaro Silva Suárez. Álvaro Silva Suárez, efectivamente. Sí. Ponse en conocimento do pleno o escrito de renuncia, solicítase a incorporación polo seguinte da lista electoral de Álvaro Silva Suárez, remitir a certificación de renuncia á Xunta Electoral de zona ou central. Central, porque a de zona xa está caducada. Claro. Durante o período de mandato de mesma, en orden das eleccións locais e a Xunta Electoral Central non había concluído o mandato daquela. E terceiro, acordar que unha vez recibida a comunicación da Xunta Electoral, a Corporación notificará ao interesado a recepción da acreditación e posteriormente o pleno aceptará a toma de posesión do cargo de concellero do Concello, realizándose o correspondente xuramento. Bien. ¿Algo que engadir? Un trámite. Unanimidad. Es un trámite. Bueno, por esta parte de control de acción de conta dos decretos xa se deron, bueno, enviáronse desde o 4 de setembro hasta No, desde o 419 desde o 419 estaba o 419-22 hasta o 557, é dicir, os decretos estaban aí desde a última sesión a última sesión. E tamén se deron contas das actas da Xunta do Goberno Local de 14 de julio hasta 14 de setembro. Terceiro punto daqui da parte control é a acción de contas de decreto de soltude conxunta dunha subvención á Xunta de Galicia para o mantenimento do servicio de atención temperá a través da adenda ao convenio de colaboración existente entre os concellos da Baña e Santa Comba. Entre a Baña e Santa Comba temos un convenio firmado de atención temperá. Entonces, bueno, houve que facer modificacións, firmouse o 31, firmouse depois a posterior e a principio deste mes, e agora se volveu a corregir outra vez e firmouse outro convenio porque mandaron corregir, pois eliminaron algún apartado como era a comisión mixta e alguna cuestión, entonces firmámoslo, bueno, fai uns días, fin esta semana, entonces traémoslo aquí para dar conta e ao mesmo tempo ratificamos o convenio entre o Concello de Santa Comba e o Concello da Baña para dar o servicio de atención temperá a todas as rapaces que están indo ali. Ao mesmo non hai lista de espera, están atendendo perfectamente, por lo tanto tenemos que dar un servicio importante para este tipo de nenos e nenas. Bueno, ratificamos, hai que votar. Sí, claro. Hai que votarlo. Sí. Votación. Bueno. Sí. Non sabe máis. Unanimidade, verdad? Sí. Pois xa está. Bien, aquí hai unha moción, no cuarto punto hai unha moción do Grupo Socialista para a súa condición de debate posterior da aprobación do Pleno da Baña co fin de adoptar as medidas pertinentes para que se realice a construcción do parque eólico de Troitomeo. Pode-se levar a cabo sin debatir eles ou... Si está presentada. Está presentado, vale. Vamos a ver, eu levo a moción que presenta o Grupo Socialista que publicouse o pasado día 22 a declaración de impacto ambiental do Parque Eólico de Troitomil formulada pola Dirección Xeral de Calidade Ambiental, Sostenibilidade e Cambio Climático da Consellería de Medio Ambiente.
territorio de vivenda da Xunta de Galicia. E, por desgracia, un paso máis para a implantación deste parque eólico. Parque eólico que amenaza que as nosas terras, aguas, patrimonio, tranquilidade e riqueza paisaxística. Nas máis de 920 alegacións presentadas, o impacto medioambiental deste parque eólico queda máis que justificado polo que non se entende esta aprobación que non é de sentido común e que garante un posto adiante a favor da implantación deste parque. Cabe destacar o atropelo que estamos sufrindo pola Xunta de Galicia, xa que está a dar todas as facilidades para que este parque se leve a cabo, concedendo esta declaración de impacto ambiental antes de que contesten as alegacións presentadas polo Concello e veciñado. Ante este novo avance en favor da autorización deste parque eólico, como corporación debemos comprometernos na defensa dos intereses dos veciños. Por o exposto, o Grupo Municipal Socialista somete a votación o seguinte acordo para ser aprobado en pleno, que o Concello presente a correspondiente contencioso administrativo ante o Tribunal Superior de Xusticia no caso de progresar a autorización para a construcción do parque eólico de 30.000, así como todos os necesarios hasta chegar ás últimas instancias para evitar a construcción deste parque eólico que atenta contra os intereses dos veciños e do Concello. Vamos a ver. É un escrito que se presenta, pero non se ateñe á realidade. Aquí hai publicado o día 22, hai que se publica no DOGA, este é un informe da declaración do impacto ambiental formulada pola Dirección Xeral de Calidade Ambiental, Sostenibilidade e Cambio Climático relativo ao proxecto do Parque Eólico de 30.000 nos concellos da Baña Negreira, promovido por Green Capital Power. Non vou ler os 30 páginas, pero recollen uns informes sectoriales. Eu voume someter ao que pon a resolución. Na resolución non se pon non que está aprobado, nin informe favorable. Solamente lle pon formular a declaración de impacto ambiental do Parque Eólico de 30.000, considerando que para que sea ambientalmente viable, sempre que se cumpla, además do recollido no estudio de impacto ambiental e a restante de condición obrigada. Quer dizer, que están complementando documentación á empresa para que lle aporten no proxecto todo o que lle piden aquí no informe de declaración de impacto ambiental. Non está aprobada todavía. Non sei se chegará a ser aprobada, non está informada favorablemente. Ao día de hoxe, incluso mandaron que desde aquí do Concello, desde a Xunta, piden un informe dos incendios acaecidos durante os últimos anos. Desde o 2006 que se lle mandou ao Concello, máis á Xunta, temos que mandarlle a Medio Ambiente. Por lo tanto, están en tramitación. É un trámite administrativo. Non hai nin aprobación, non hai informe favorable, nin hai autorización administrativa do parque. Por tanto, quero que desde aquí non se diga, é que non se entende esta aprobación. É dicir, unha cousa non está aprobada, como cando se presenta unha licencia. Hasta que se complemente a documentación, non se dá por aprobado. É de someterse a que o Concello presente. Nós estamos no trámite administrativo. Chegado o momento, o Concello xo deixamos varias veces, a todos os grupos, creo que xa tamén xo deixamos por activa e por pasiva, estamos na mesma línea de que vamos a morte con todo o que teñamos que facer, pero temos que ir paso a paso. Por lo mesmo estamos no trámite administrativo. Cando se chega o momento de que se hai que ir hasta os tribunales, chegaremos hasta os tribunales. O que non podemos é saltar e dar salto de pértiga. Por lo tanto, é o que me refiero eu ante a moción presentada de que non é verdade de que este aprobado. Hai un informe que está aquí a público, saliu publicado o 22, remito ya que toda a xente o lea detenidamente, porque é bastante largo, pero sobre todo na parte final da resolución, donde lle están pedindo que para que cumplan os requisitos teñen que complementar documentación. E ese é o que lle piden aquí nestas 30 páginas do informe. Sí, eu iba a argumentar e a falar respecto da moción, pero se eles mesmos non se presentan a defender, pois pouco se pode dicir. Estou de acordo no que dis, desde o grupo de goberno xa dixemos por activa e por pasiva que íbamos a poñer todo para que non chegara esta atrocidade do Concello da Baña e tamén, evidentemente, poñer os servicios xurídicos e adoptar as medidas legais oportunas para que non veñan estes parques, pero non son momento oportuno. Non vou dicir nada máis, porque se non se presentan eles, pois tampouco creo coherente contestar sin estar adiante. Bien. Votamos entonces en contra da moción. Vale. Unanimidad. Sí. Bueno, agora é unha proposta de moción que estou a dar aquí a
a Alicia para que a lea, é presenta o Partido Popular con motivo do pasado 25 de novembro, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres, ainda que é moi genérica, porque presentaron a nivel popular aquí do grupo, pero tamén é a nivel de toda Galicia. Léela, bueno, eu creo que os momentos que estamos vivindo co tema este da lei do sí e así, pois creo que debemos acentuar moito máis. Proposta de moción do Grupo Municipal Popular con motivo da conmemoración do 25 de novembro, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres. O Grupo Municipal Popular do Concello da Baña, de acordo co disposto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, desexa levar a pleno a seguinte proposta de moción. Exposicións de motivos. A violencia contra as mulleres e as nenas é unha das violacións máis generalizadas dos dereitos humanos no mundo, tal e como recoñece a ONU. É máis, esta organización internacional sinala que a violencia de xénero prodúcese cada día en todos os recunchos do planeta e ten graves consecuencias físicas, psicolóxicas e económicas sobre as mulleres e as nenas, tanto a curto como a longo prazo, ao impedirles participar plenamente e en pé de igualdade na sociedade. En consecuencia, a loita debe ser integral e contar co conxunto da sociedade, especialmente cos poderes públicos e administracións, sexan estas internacionais, nacionais, autonómicas e, por suposto, locais. Neste sentido, Galicia é pioneira na promoción de políticas públicas e no impulso de instrumentos legais dirixidos a eliminar as distintas formas de discriminación por razóns de xénero, avanzar na supresión dos atrancos que impiden o pleno desenvolvemento das mulleres nas distintas esferas e combater as diferentes expresións e as novas formas que adopta a violencia de xénero. Así, a nosa comunidade autónoma conta con instrumentos legislativos como a Lei 11/2007 do 27 de xullo galega para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero, que nos últimos tempos está a avanzar no recoñecemento de outro tipo de violencias, como é a violencia vicaria, a violencia digital, a que se sumará próximamente o recoñecemento expreso da explotación sexual como violencia de xénero, tal e como recolle o proxecto de lei de medidas fiscais e administrativas que acompaña aos orzamentos da Xunta de Galicia para 2023. Ademais de leis, tamén se puxeron en marcha diferentes medidas e iniciativas como o Plan Estratégico de Galicia para a Igualdade de Oportunidades entre mulleres e homes, que este 2022 vai pola 8ª edición. O primeiro Plan Galego contra a trata de seres humanos con fins de explotación sexual, aprobado o pasado mes de agosto e dirixido a proporcionar un marco de atención que recolle de forma coordinada e global as liñas de intervencións e directrices que deben orientar a actividade da Administración Autonómica dentro do seu marco competencial, para dar resposta a situacións de trata con fins de explotación sexual. Sen embargo, a pesar deste marco autonómico, non debemos esquecer que as entidades locais como os concellos son axentes de primeira liña na loita contra a violencia de xénero. Son, en moitos casos, axentes clave para identificar, atender e acompañar as vítimas, derivándoas aos recursos especializados á súa disposición, así como detectar e poñer en coñecemento das forzas e corpos de seguridade estes casos de violencia de xénero para facer fronte ao agresor. Por este motivo, as entidades locais galegas desenvolven dende hai anos numerosas accións contra a violencia de xénero e veñen impulsando, con carácter permanente e de proximidade, distintas actuacións para contribuir á loita contra esta problemática estrutural. Ademais, marco de colaboración interinstitucional entre o Goberno galego e os concellos de Galicia, no ano 2017 asinouse un protocolo de colaboración para o impulso da rede de entidades locais contra a violencia de xénero para promover a constitución e activación das mesas locais de coordinación interinstitucional contra a violencia de xénero. Así pois, tendo en conta que a colaboración interinstitucional é unha peza clave para traballar con éxito na prevención da violencia de xénero, no tratamento das súas vítimas e na erradicación completa, entendendo os desafíos que a nosa comunidade aínda ten por diante nesa loita, por todo isto, o Grupo Municipal Popular insta ao Concello da Baña a comprometerse a elaborar un estudio xurídico sobre as reformas que deberán implantarse no ámbito das ordenanzas municipais para que teñan perspectiva de xénero e así evitar discriminacións cara as mulleres nas políticas públicas locais e nos orzamentos. 2. Impulsar e apoiar a creación e continuidade de asociacións de mulleres como espazo de participación e empoderamento femenino e apoio a outras mulleres en risco de vulnerabilidade ou violencia de xénero. 3. Instar ao Goberno Central o cumprimento efectivo do Pacto de Estado contra a violencia de xénero, impulsando as modificacións legislativas pendentes e adoptando as medidas recollidas neste pacto
en materia de prevención, detección e atención integral. 4. Impulsar a formación do persoal municipal no ámbito da igualdade e a loita contra a violencia de xénero, así como fomento ou creación das mesas locais de coordinación interinstitucional contra a violencia de xénero en colaboración coa Xunta de Galicia. 5. Implicarse en campañas publicitarias contra a violencia de xénero, así como a elaboración de materiais que incidan na necesidade de establecer puntos seguros e de información sobre a violencia sexual en espazos públicos. Así mesmo, fomentar o establecemento de vigilancia por parte da Policía Local en colaboración coas forzas e corpos de seguridade do Estado nos denominados puntos negros, tales como aparcadoiros, caleixóns, canellóns ou pasadizos. Insta a Xunta de Galicia a colaborar permanentemente cos concellos, así como seguir fomentando a Rede Galega de Entidades Locais contra a Violencia de Xénero, en colaboración coa FEGAM en materia de formación, prevención e sensibilización, así como o apoio técnico necesario aos concellos no ámbito de loita contra todas as formas de violencia exercidas contra as mulleres. Bueno, eu podo falar agora, quen pode falar máis poden ser todo o mundo. Desde aquí quero darlle gracias a Lorena, fixo unhas actividades de la Concellería que estaba ao frente, por o tema, fixo actividades con rapaces, que hai que entrar desde a base a inculcarlle ese tema que é unha lacra, Entón, os rapaces fixeron unhas camiñatas, tanto de primaria como de secundaria, hubo señales aí ao lado do centro médico onde se pon visualizando tamén da violencia, de non a violencia de xénero. É dicir, todos os gestos que se fagan todos son bons. É unha lacra que queremos erradicar, pero para erradicar temos que estar todos os días como aquel que ten que estar internando todos os días, porque ao mínimo descuido, sabe? Estamos vivindo nun momento agora, nestes días, semanas atrás, catei esta de lei do sí e sí, que non vou entrar aí porque aí sí que me perdería, pero sí que eu escoito e vexo que donde 17 audiencias provinciales están rebaixando a pena a xente que está abusando ou que está violando a menores, a maiores, a quen sexa, a mulleres, e, por lo tanto, eu entendo de que algo temos que facer no sentido de que hai que caer o peso da justicia a quen está facendo todo ese delito. Por lo tanto, eu entendo desde aquí, é un momento de poñer toda a carne ao asador, desde a administración, desde a sociedade civil, desde os políticos, desde a educación que empeza nos colexios sobre todo isto, pero realmente temos un tema que darlle duro para tratar de, bueno, na medida do posible, pues, atallalo dunha forma definitiva, que sabemos que é difícil porque sempre hai xente que está descerebrada. E desde que dou a oportunidade vos porque non vou falar. Sí, é un tema de suma importancia, pouco máis vou añadir, tamén darles parabéns á compañera Lorena polo traballo que fai na Concellería. É unha problemática de suma importancia que penso que non só hai que traballar un día, senón todos os días do ano, e nisso estamos, desde o noso grupo, sempre fixemos, así o faremos, e nada máis, que sí que é algo importante que hai que traballar, e por iso vamos a votar a favor desto. Non só quero añadir algo. Deixo. Apoiando o que vos decides, que é importante traballarlo todos os días, e non só o 25N. Por iso, dende aquí, dentro do Concello, mandamos unhas charlas de educación para familias que están próximas a sair, e máis para o cole, que creo que é moi importante traballarlo desde que son pequenos. Imos ter uns talleres todo ao largo do ano que ven, a partir de xaneiro, de educación emocional e educación sexual, tanto para nenos desde infantil, desde os 3 anos, ata os 16. Entón, bueno, penso que en vez de sair aí á plaza o 25 a sacar a foto que non serve de nada, hai que atallalo dende a raíz, e a raíz é cos nenos e cas familias que están criando nenos e nenas. Así que, simplemente. Moi ben. Mulleres e homes. Mulleres e homes. Eu todo ratifico no que di Lorena. Estou de acordo. Ratifico que di Lorena máis o que di Alicia. Bien, tocamos entonces a moción a seguir traballando continuamente en ese tema. Está mal. Unanimidade a favor, verdad? Bueno, ahora pasamos a parte de control. Rogos e preguntas.
calquer rogo, calquer pregunta. Eu quería decir, e quero poñelo de manifiesto, porque podese pensar que unha convocatoria ordinaria se cambia da noite para mañán porque se antosa o alcalde. Eu fai 10 días, ante un escrito que chegou da Diputación, donde nos pedían que a partir de hoxe, cerran a plataforma Ágora polo tema da relación das taxas de xeno urbana. Entonces, a partir de mañá depois solamente se pode consultar, non se podían modificar. Entonces, ante a necesidade de que nos traíamos ao pleno o tema de non subir a taxa e manterse os mesmos, queremos agora darlle oportunidade aos funcionarios para que traballe agora e o poña e mañán non poder acceder a eso. Vai haber unha formación despois para o novo programa. Entonces, a causa do motivo polo que se cambiou o pleno das 8 da tarde para agora foi por ese motivo. Eu falei con todos os portavoces, por parte de César, Lorena e por parte de José Antonio. Entendía que é unha cousa, non é unha cuestión dun capricho. Non son ni nada, senón pois seguiría normal como foi. As circunstancias concurrían e as circunstancias é a que non levou a facer eso. Por tanto, quero manifestalo e quero poñelo quero expoñelo públicamente o motivo, que é unha causa de forza maior. Sin máis, Eu entendo iso. levantamos Se a a fuerza sesión. maior é